absoluto de eosinófilos en sangre periférica por encima de 500, hai 3 grados, leve de 500 a 1500, moderado de 1500 a 5000 e máis de 5000, que sería xa unha eosinofilia grave. A eosinofilia importada dase en persoas procedentes de rexións endémicas ou tras viaxes internacionais, especialmente África subsahariana, Sudamérica e Asia, donde as helmintiosis son endémicas. A eosinofilia é frecuente en inmigrantes e viaxeiros e obtense en varias series unha prevalencia de inmigrantes entre o 12 e o 31% e nos viaxeiros entre o 2 e o 10%. En canto a etioloxía, a causa infecciosa máis frecuente é a parasitaria, fundamentalmente infeccións por helmintos, nos que os dos máis frecuentes son os trongiloides e a esquistosoma. Tamén pode haber ascaris, filarias, unha lista interminable. E en inmigrantes é importante recordar que é moi frecuente a poliparasitación. Outras causas infecciosas non parasitarias pode ser o VIH, o aspergillus, histoplasma, o criptococo, e ao mesmo que noutros grupos de población deben considerarse causas non infecciosas como alergias, reaccións farmacolóxicas, enfermedades autoinmunes e menos frecuentemente as neoplasias. Para acadar un diagnóstico, o máis importante na eosinofilia vai ser unha historia clínica completa e detallada, de cara a saber que tipo de probas temos que pedir. Probas básicas, pois análisis de sangre con hemograma, bioquímica con probas de función hepática, renal e perfil férrico, probas de imaxe según a clínica que presente, normalmente case todos radiografía de tórax, abdomen, ecoabdominal, e despois en canto as mostras de micro, según o que pensemos que ten. Mostras de parásitos en heces, mostras de orina, se pensamos en microfilarias hai que velas en sangue, despois seroloxías específicas según a sospeita que temos, e en casos seleccionados pode incluso facerse aspirado duodenal ou biopsia dérmica. A pesar de eso, de utilizar protocolos diagnósticos, a tasa de casos sin diagnosticar, o sea, sin diagnóstico confirmado, permanece moi elevada, nun 30 ou 40%. E estas limitacións no diagnóstico débense principalmente a tres causas. Unha é que o cultivo de parásitos pode ser negativo. Isto suele ser porque nós estamos iniciando estudio a partir dunha eosinofilia. A eosinofilia normalmente preséntase nos estados iniciales do ciclo vital do parásito. Entonces, nese momento, todavía poderon haber helmintos adultos, que son os que producen os ovos e as larvas, que é o que se detecta no cultivo de parásitos. Entonces, poden salir negativos. Pode ser que a seroloxía tamén sea negativa, porque hai respostas de anticorpos tardías que non se detectan no inicio e que poden ser un antíxenos do ciclo vital máis adiante do que estamos no momento no que vemos o paciente. Entón, normalmente, para intentar que a seroloxía nos dé positiva, habería que repetir o estudo serolóxico nunhos meses. Tamén hai que ter en conta o fenómeno da reactividade cruzada e polo que moitas veces é necesario repetir a seroloxía unha vez tratada ou unha vez pasen unhas semanas para ver a comparativa dos títulos específicos do parásito que estamos pensando que é o causante. Entonces, o máis importante na eosinofilia e nas parasitosis é facer unha correcta anamnesis. Hai que reflexar antecedentes de eosinofilia, se ten historia de alerxias, antecedentes de asma ou atopia, antecedentes de enfermedades reumatolóxicas, infeccións previas, neoplasias, que medicación está tomando, porque hai moitas eosinofilias que son causadas por fármacos, otalactámicos, rifampicina, isoniazida, compostos vitamínicos, suplementos alimenticios, moi conocido o triptófano, que fai como unha cascada inflamatoria por unhos excipientes que había nun grupo de lotes e daba eosinofilia. E despois tamén, no caso no que nos ocupa, que é o viaxes a estranxeiro e inmigrantes, hai que reflexar que países se visitan, o tempo que se está neses países, cando se regresou, no caso dos inmigrantes de onde son, cando volveron, canto tempo levan no país de acollida e por onde pasaron até chegar aquí. Hai que facer unha historia dietética,
reflexando pois se bebeu auga non embotellada, se tomou vexetais, frutas crudas ou sin lavar ou lavadas con auga de alí, dun manantial ou que sea, se tomou pescado crudo, carne cruda ou pouco feita, e despois tamén actividades que poido facer que poden indicar condutas de riesgo para contacto con parásitos. Unha pode ser andar descalzo en contacto con terra contaminada, baños en auga dulce, ter feito tatuaxes, relacións sexuais de risco, e tamén que recorden se tiveran unha picadura de insecto, algún contacto con vectores, animales ou moscas ou mosquitos, e deixar moi reflexado facendo unha historia dirixida a síntomas principales que suelen ter a eosinofilia e as parasitosis, como é fiebre, dolor abdominal, diarrea, rash, hematuria, clínica respiratoria, mialgias e os hallazgos de exploración física, que poden ser lesións cutáneas, rash, que podemos ver a línea por onde vai esa larva cando son larvas cutáneas, pois se ten hepatomegalia, esplenomegalia, edema. Nada, este é un cadro na que vemos a clasificación das eosinofilias que se dan en pacientes que non viaxan, bueno, pode ser tamén que viaxaron, non? Pero son eosinofilias non infecciosas e que se clasifican en función da clínica principal que presentan. Neste cuadro non me vou meter porque non sei se está, pero todavía Marta Suso nos fixo unha revisión de eosinofilia recientemente para o caso dos noveis, entonces en principio aí quedan. E despois, no caso das eosinofilias importadas, hai unha lista interminable tamén, neste caso aquí veñen clasificadas según os síndromes predominantes e é imposible comentar cada unha destas hoxe. Entón, vamos centrar nas dúas máis frecuentes, que son os quistosoma e os strongyloides, e nada, hai que saber onde buscar. Entonces, de toda a bibliografía que revisei, estas dúas clínicas, guías clínicas, tanto a de Reino Unido como esta do Hospital da Macarena de Sevilla, están moi ben, porque aparecen cuadros clasificando en función do país no que estuveron, a clínica que teñen, e despois todos os tratamentos e as probas que habería que facer. Bien, entonces, empezando pola strongyloidiasis, é debida a un helminto nematodo, é endémica en todos os países tropicales e subtropicales, e os síntomas que vai presentar o paciente dependen do ciclo vital do parásito. Os strongyloides entran no corpo a través da pele exposta, normalmente tras pisar terra contaminada con heces humanas, pois eso, vas descalzo e eso, entón entra a larva. Os primeiros síntomas van ser os síntomas cutáneos. Pode aparecer un rash ou unha lesión serpinginosa por onde pasa a larva, e inicialmente vai ser na zona de entrada, que suelen ser os pés, e despois os strongyloides ten un ciclo de autoinfección no propio corpo humano. Entonces pode haber no futuro outras lesións cutáneas da larva purrens que sale do corpo a través do ano e entra outra vez. Unha vez que as larvas penetran, poden migrar ao intestino delgado a través dos vasos linfáticos e os vasos sanguíneos, chegando aos pulmóns. Entón van a aparecer os síntomas respiratorios: tos seca, irritación traqueal, infiltrados fugaces, que é conocido como síndrome de Loeffler, e posteriormente as larvas son expectoradas e tragadas outra vez, chegando a poder convertirse en gusanos adultos no intestino delgado, dando os síntomas abdominales xa: diarrea, estreñimiento, dolor abdominal e anorexia. Non trouxen fotos de nada porque non son agradables de ver. E nada, esta strongyloidiasis, o ciclo vital do parásito permite ciclos de autoinfección, o que dicíamos co da larva currens, polo que o contagio pode ocurrir máis de 30 anos atrás e seguir a infección crónica. Solo hai eosinofilia no 50% dos pacientes e suele ser máis frecuente en viaxeiros. A xente inmigrante, como suele ter máis carga parasitaria e estar exposto a moitos tipos de parásitos, a eosinofilia é moito máis leve. É importante detectar, sobre todo en pacientes inmunodeprimidos ou que van a ser recibir tratamento inmunosupresor, si teñen unha seroloxía positiva por strongyloides,
para evitar o síndrome de hiperinfestación de que falaremos agora. E o tratamento é con ivermectina. Un día en 2 dosis separadas. Perdón, ao revés. 2 días. E nada, o síndrome de hiperinfestación por estrongiloides relacionase co ciclo de replicación endóxena na que as larvas se multiplican de forma incontrolada e aparte hai unha resposta inflamatoria brutal. Entonces prodúcese unha clínica moi intensa con enteritis, hileo paralítico, neumonía, síndrome de distrés respiratorio, púrpura. Aparte, ao ver enteritis e demais, prodúcense bacteriemias e sepsis por bacilos gram negativos e é menos frecuente a eosinofilia. Este síndrome de hiperinfestación está facilitado por tratamientos inmunosupresores, sobre todo os corticoides a dosis altas, e con infección, na que máis importante é o virus do HTLV1. O tratamento é igual con ivermectina, só que en vez de ser 2 días, poden ser de 5 a 7 días, e se pode asociar al albendazol. A pesar de todo isto, a mortalidade é moi elevada, igualmente. Por iso é importante diagnosticalo antes de que pasen estas cousas. Despois temos a esquistosomiasis, que tamén é un helminto, neste caso trematodo, e o 85% dos casos de esquistosomiasis no mundo se concentran en África. Da esquistosomiasis faláranos Adrián fai case 2 anos, que tuvera un caso de Maturia, e nada, decir que eso, principalmente son 3 tipos, máis ben 2, que son o esquistosoma mansoni, que dá clínica abdominal, e o esquistosoma hematobium, que dá clínica urinaria, tamén abdominal. E despois en Asia tamén temos o esquistosoma japonicum, que dá principalmente clínica abdominal e pode dar en fases máis avanzadas tamén síntomas neurolóxicos. Normalmente a infección adquírese ao nadar ou en bañarse en auga dulce e penetra a través da piel. Migra os vasos sanguíneos e desde aí vai ao intestino ou á vejiga. Normalmente, cando afecta a vejiga, vai a dar hematuria nas etapas iniciais e o tratamento, este sí, é o praziquantel en 2 dosis un único día. Na esquistosomiasis aguda, que se denomina síndrome Katayama, tamén é máis frecuente en viaxeiros que en pacientes migrantes ou deses países, ¿no? Entonces, en viaxeiros, síndrome Katayama ocorre na fase inicial da infección, durante a migración e débese á resposta inflamatoria da posta dos ovos e da migración desas larvas, ¿no? Os síntomas incluyen un cadro pseudogripal con fiebre, tos, diarrea, rash e eosinofilia. Na radiografía de toras podense ver infiltrados, como no síndrome de Loeffler, e a combinación de eosinofilia con fiebre, rash, que aparece entre 2 a 8 semanas despois de estar en auga dulce en África, hai que pensar en esquistosoma. Tanto a estrongiloides como a esquistosomiasis pode cronificarse. Neste caso pode persistir durante anos e pode dar efectos secundarios con gravedade, como pode ser hipertensión portal con hepatosplenomegalia, cáncer vesical e lesións no cerebro e na médula espinal. Tendo en conta que hai varias parasitosis que teñen unha gravedade importante ao largo do tempo se non se tratan, en casos sospeitosos de infección helmíntica que non se chega a un diagnóstico etiolóxico confirmado a pesar de ter feitos estudios microbiolóxicos e tendo en conta que os estudios teñen unha baixa sensibilidade en moitos casos, pois hai casos en que hai que valorar un tratamento empírico, principalmente en persoas inmigrantes, que suelen estar poliparasitadas. Entonces, o tratamento empírico que se recomenda é triple, albendazol, ivermectina e praziquantel. E con isto estaríamos cubrindo joelmintos co albendazol, ivermectina cubriríamos aos estrongiloides e o praziquantel o esquistosoma. Tras este tratamento empírico, en estudios prospectivos, a resolución de eosinofilia alcanzouse nun 90-95%, entonces parece ser que neses casos sí que había un parásito, pero non se detectara. Despois un comentario en canto aos pacientes
inmunosuprimidos ou que van a ser inmunosuprimidos por tratamientos ou por trasplante ou por enfermedades. Nese caso hai que facer un cribado habitual, pois o de hepatitis, ABC, VIH, citomegavirus, virus Epstein-Barr e sarampión, rubéola, parotiditis, varicela e test de IGRA, e no caso de inmigrantes de enfermedades importadas, que se faría en función de onde veñen. Si veñen de África do Norte, chegaría cun estudo de parásitos en heces e seroloxía de estrongiloides. Si veñen de África subsahariana e Asia, a parte da seroloxía de estrongiloides e estudo de parásitos, habría que añadir unha seroloxía de esquistosoma e unha PCR de plasmodium, e en América Latina todo eso, e tamén a seroloxía de trypanosoma cruzi, da enfermedade de Chagas. Prefírese a PCR de plasmodium porque nestes casos de persoas inmigrantes solemos estar en infeccións crónicas na que a parasitemia é baixa e as técnicas habituales poden ser negativas. E tamén hai que valorar a presencia de xenofilia. E xa estamos acabando. Entón, como conclusión, a xenofilia importada en inmigrantes e viaxeiros asociase principalmente con infeccións helmínticas. Destas, as dúas máis importantes é os estrongiloides e o esquistosoma, e é indispensable para intentar chegar ao diagnóstico con unha anamnesis completa e detallada. E despois tamén ter en conta o tratamento empírico, dada a alta prevalencia de helmintiasis oculta e con infeccións en población inmigrante e o riesgo de complicacións graves, é importante ter en conta que en pacientes con factores de riesgo e sobre todo inmigrantes, considerar o tratamento empírico e a bibliografía.